Bé, per empezar, a mí cada vez que a oposición facemos unha crítica que, a verdade, con o Partido Popular se toma moi mal, pero eu entendo que son críticas co espírito de incidir ou de facer cambiar cousas que consideramos que son importantes. E entón sempre nos salen co mismo, oh, están ustedes faltando yo respeto aos profesionais da sanidade, os investigadores, os 240 asientes, sempre se sienten lastimados. E aquí non se está lesionando a imaxen de ninguén, nin a calidad do traballo de ninguén. Se están cuestionando unhas políticas determinadas que consideramos non van a servir para que Galiza tome posicións adiante de postos en canto a innovación, o desenrolo, o coñecemento práctico elevado ás empresas e elevado á cadena productiva. Creemos que esta política, esta presentación que fai a Xunta non vai valer para eso, porque parte de premisas xa falsas. Parte de premisas completamente falsas. Por lo tanto, se le contesto o señor Arias que o modelo estratégico da Xunta non é correcto para a alternativa galega. Non é correcto. Para empezar, levamos varios anos de aumento do desemprego moi serio. Que política de formación para un futuro está levando adiante a Xunta cara a estes desempregados? Moitos rapaces novos e rapazas novas que a Xunta non os está dirixindo hasta ningún sector productivo que considere estratégico para o futuro. Vostedes fan políticas deslavazadas. Por un lado recortan recortes bestiais, privatizan a tecnoloxía sanitaria, por exemplo, e despois falan dos avances e da innovación en sanidade. O que está claro é que a Xunta pretende poner a innovación sanitaria en mans privadas para que só os ricos podan acceder ás novas tecnoloxías sanitarias e aos avances sanitarios e esa política que está levando a Xunta. Sobre todo cando a Xunta renuncia a que as universidades lideren a investigación. É a única forma de avanzar. Investigando dentro das universidades e trasladando o coñecemento para a innovación, para poñer en práctica no sistema productivo esos avances. E para iso se necesita un goberno que realmente aposte pola innovación e pola posta en práctica nas empresas. Pero, sobre todo, chama a atención que se nos veña a falar de innovación, de futuro, de sectores estratégicos, e aquí deixamos, xa non vou a falar de Freiremar, que falaremos despois, pero Sargadelos, que pasa con Sargadelos? Que pasa con Pórtico? Que pasa con alimentos lácteos? Que pasou con Servas Cuca, con Alfageme? Que está pasando con Naval? É dicir, que sectores son estratégicos para vostedes se os sectores estratégicos os deixan morrer? Morrer de inanición. Morrer de inanición. E cando lles convén, o que din, eso sí, é unha empresa privada. Claro que despois podemos salir nas fotos para vender empresas privadas. Aí ya depende del interés que teñamos en cada momento, son privadas ou non. Pero, sobre todo, preocupa cando falan das líneas de acción, dice, desenrolo de novos produtos vinculados ao mar a través de agricultura, non falamos da calidade do peixe das nosas rías, de mellorar a producción do peixe de forma natural nas nosas rías, do noso marisco, non se fala de biocombustibles, a mí me da terror, a mí me encantaría que me aclarara que é isto dos biocombustibles, que vai ser eso dos biocombustibles procedentes do mar. Non se fala dunha industria conserveira ligada ao mar, con novos produtos que están tendo moita aceptación fora cara á internacionalización. Non se fala, ah, si, se fala de aumentar as auxiliares do naval cara á aeronáutica e á industria aeroespacial. Non sei en que século pensan vostedes poñer isto en marcha. De momento, temos unha industria naval morta. Si o que van a dedicarlo é á industria aeroespacial, pois convendría que lle explicaran os traballadores do naval porque formación non se lles está dando para adaptarse a outro sector, aposta para outro sector tampouco hai e o único que teñen diante é unha trayectoria tremenda cara ao paro e á miseria. Polo tanto, decía o señor Arias que o que nos faltaba oposición era modernizar a linguaxe. O único que fixo o PP
es modernizar a lenguaje, a esa lenguaje que no di nada, que no asegura nada y que lo único que fai es intentar tapar las debilidades de un gobierno que no está ni por innovar ni por sacar a Galiza do bache la miseria en lo que está metido. Gracias, señor Martínez.